A comunidade galega lidera a caída do paro na evolución anual e o desemprego cae por primeira vez das 118.000 persoas. No Barbanza e en Muros e Noia a cifra mellorou no mes de xuño. Esta mañá deronse a coñecer os datos do paro do mes de xuño e reflicten a boa sintonía do mercado laboral en Galicia. É a primeira vez que dende hai rexistros comezados no 1996 que o paro se sitúa por debaixo das 118.000 persoas. Concretamente a cifra é de 117.938, evolución que destacou hoxe o conselleiro de Emprego, José González. Fixemos o paro en todos os sectores, en todo o territorio, tamén aquí na provincia de Lugo, en todos os colectivos e ademais baixámolo a maior ritmo que o resto das comunidades autónomas e que o Estado no seu conxunto. Non? Temos moi bons datos tamén de afiliación, 1.084.000 persoas, o mellor dato de afiliación no mes de xuño dende o ano 2005. Eu creo que hai que seguir nesta liña, todo isto reflexa unha tendencia positiva e, sobre todo, traballar no traballo que estamos facendo dende a Xunta de Galicia para que aquelas persoas desempregadas poidan canto antes estar empregadas. E recordou que a Xunta está a traballar na mellora das oficinas de emprego e nas ferramentas informáticas coas que se traballa para equiparar a oferta e a demanda laborais. Quero destacar que Galicia é a única comunidade autónoma que ten unha ferramenta baseada na inteligencia artificial para casar esa oferta e esa demanda e, por suposto, na formación, como non pode ser de outro xeito. O noso obxectivo é que as persoas que demanden activamente emprego consigan canto antes ter ese posto de traballo para cubrir, por outro lado, a escasez de man de obra que nos están trasladando as nosas empresas. Traballaremos para que nas listas do paro estén efectivamente eses que demandan activamente emprego. En ese senso, quero destacar tamén os bons resultados do programa de seguimento intensivo da demanda de emprego, pois que nos está permitindo afinar moito e permitir ou determinar que nesa lista de desempregados estean únicamente aqueles que demandan activamente emprego. A comarca do Barbanza segue a tendencia galega do desemprego que descendeu un mes máis. En xuño houbo 2.432 desempregados, 131 menos que no mes anterior. Os datos de Muros Noia seguen tamén este camiño, xa que en xuño houbo 1.438 persoas en desemprego, un descenso de 122 con respecto a maio. Segundo os datos debullados por concellos, Boiro rexistrou 627 desempregados o mes que ven de rematar, 53 menos que en maio. Na Pobra, a cifra foi de 313 persoas no paro, unha caída de 22 con respecto ao mes anterior. Rianxo contou con 374 parados, 18 menos que en maio. Ribeira restou 38 desempregados, xa que en xuño tivo 1.118 polos 1.156 de maio. Lousame inscribiu a 92 persoas sen emprego o mes pasado, 3 menos. Noia baixou dos 500 parados ao rexistrar 493, unha caída de 34 con respecto a maio. Outes restou 6 persoas ao paro, polo que en xuño a cifra foi de 203. En Porto do Son houbo 267 persoas en emprego, 38 menos. Muros tivo 259 parados, 22 menos que en maio, mentres que Carnota rexistrou 124, unha caída de 19.